Faremos agora unha obra de fai pouquiños anos, é moi recente, non é do 24, pero ven moi a colación con este programa. É a terceira sinfonía de Thomas Doss, compositor austríaco, moi coñecido no mundo do repertorio de banda. É a súa última sinfonía, que escribiu ata o momento, unha obra grande, en tres movimentos, e ten por subtítulo A Sinfonía da Paz. Antes falábamos de que este programa tiña unha intención de reflexionar sobre os valores humanos. Neste caso, tamén ven moi o dedo, non? Porque está falando un pouquiño dos dereitos humanos, está falando da paz, da liberdade, é algo que, bueno, sempre nos fai un pouquiño reflexionar o que está pasando no mundo, non? Coñecemos a situación de Palestina, coñecemos a situación de Ucraína, etcétera, etcétera, e pequenas situacións da nosa vida cotiá que nós sí que podemos ir remendando pouquiño a pouco e facer un mundo mellor, un planeta moitísimo máis agradable para todos. A sinfonía, indo xa un pouquiño máis ao tema da música, divídese, como dicía antes, en tres andamentos, e o primeiro é unha chamada pola liberdade. Utiliza as dúas primeiras notas do Himno da Alegría, a famosa Sinfonía Novena de Beethoven, e a partir dai vai facendo un desenvolvemento da composición á maneira de Shostakovich, con un ritmo que escoitamos antes na sinfonía na obertura de Mendelssohn, que é o ritmo anapés, dúas notas rápidas, unha máis longa, pois con isto vai un poquinho desenvolvendo ese motivo. Está inspirado este primeiro andamento no último Dalai Lama, que foi Premio Nobel da Paz, que foi perseguido por China, e estableceuse no Tíbet, un guía espiritual. Entonces un poquinho basase nese océano de sabedoría, que é o que significa Dalai Lama. O segundo andamento está inspirado nunha música de Anton Bruckner, que é un compositor que sempre inspira a Thomas Doss, case a maioría do seu repertorio de banda ten algunha cita de Bruckner. En este caso é unha fermosa peza para coro que se titula Locus Iste, que significa o que Deus fixo. Foi unha peza a catro voces para coral feita para unha inauguración dunha catedral. E utiliza melodías, pero a inspiración non musical deste segundo andamento fermoso, fermoso polo que van a escoitar de corte romántico, está nunha imaxe que estivo polos medios e que todos coñecemos, un bebé morto, fillo de refugiados que intentaba vir do continente do sur ao continente europeo, e que, bueno, perdeu a vida, apareceu nunha praia morto, pois con esa imaxe un poquinho para sensibilizarnos, Thomas Doss fai esta música tan fermosa. E xa o terceiro andamento, que se titula máis ou menos como A Liberdade, por encima de todo, é un estallido completo, eufórico, da alegría, do que é esa paz do ser humano. É absolutamente optimista, e aí colle citas tamén de Anton Bruckner, perdón, e tamén principalmente do Himno da Alegría e de outros momentos da Novena Sinfonía de Beethoven. E dirán vostedes, que pinta isto nun programa Efemérides 24? Bueno, pois en 1824 naceu Anton Bruckner, e nese mesmo ano foi cando se estrenou a Novena Sinfonía de Beethoven. O sea, que agardamos que disfruten desta peza, é posiblemente moi probable a estrea en España, en Portugal foi tocada, creo que en ningún sitio máis de Europa, según os datos do compositor, o sea que será a segunda vez que se interprete no mundo esta obra. Agardamos que a disfruten, nós tamén disfrutamos, evidentemente, tocándoa, e que nos sirva a música tamén para reflexionar, entre todos convivir un pouquinho mellor. Moitísimas grazas.
ata o 1124 non temos máis música que tocar. Entón, rematamos o concerto, non sen antes facer un agradecemento á banda de música de Caldas que nos estivo aquí preparando todo isto magníficamente. Un agradecemento ao CAN, que tamén está presente no concerto. E moitísimas gracias ao Concello de Caldas, que está tamén aquí Manuel, o Concelleiro de Cultura. Moitas gracias por acompañarnos, por abrirnos as portas deste maravillosa vila. Estamos encantados. Mañá repetimos o concerto en Santiago, ás 9 na Cidade da Cultura. Se queredes vir, nos imos estar ali. Moitísimas gracias. Bueno, a Banda Sinfónica de Galicia non podía vir a Caldas e marchar así cos brazos vacíos, non? Eu penso que temos aquí un pequeno agasallo para o presidente da Federación de Bandas, Iván, que nos acompaña hoxe aquí tamén, que foi quen trouxe esta estupenda banda aquí. Así que, Iván, se te chegas aquí un segundinho. E dentro do Concello agradecervos todo o traballo que estades facendo polas bandas de música, tamén agradecervos a vos, porque sin o público pois non tería sentido programar estes concertos. E aquí en Caldas, que estamos tan orgullosos pois da nosa banda de música de Caldas, que vimos de gañar a Champions League das bandas de música, como é o certame de Valencia, e que tan ben representada está aquí con tantos músicos da banda de Caldas pois aquí nesta selección de bandas de Galicia. E como unha banda non se fai se non hai un maestro ao fronte, e neste caso David Fiuza fixo un estupendo traballo, como acabamos de escoitar, pois tampouco se pode marcharse un agasallo, neste caso máis de tomar e de probar. David Manuel, ti pensas que esta botella dá para todos? A botella estou seguro de que non dá, pero trátase de que a degustedes, de que a probedes e a saboredes, que é un viño de aquí de Caldas pois estupendo e maravilloso, que, bueno, vos convido a todos a que o probedes na ocasión. Insistidelle para que vos dea, de que sea para mollar os labios un pouco quechiño. E nada, e tamén agradecervos a vos, bueno, pois que viñerades aquí. Sinto non ter nada preparado para Santi, pero invitamos-te ahora a un roscón. Has de ir para Vigo con un roscón de Caldas, que é algo tamén moi noso e moi típico, e non vas marchar así de Baleiro, solo que non contaba eu con isto, con ter aquí unha estrela mundial deste nivel e co compositor diante. Por tanto, bueno, vámoslo a comprar ahora e lévalo para Vigo, se non levo chevalá un día sin problema ningún. E a vos agradecervos, bueno, pois, que vos achegarades aquí a... que vos achegarades a este entorno, que é un, bueno, como sabedes todos, é a única carballeira de Galicia que foi declarada ben de interese cultural, e pois que mellor sitio para escoitar a unha banda de música desta calidade. Só a espera de que esta semana comecen os traballos para instalar o noso querido palco no río e poidamos disfrutar o 15 de agosto aquí dunha banda de música tamén, neste caso da banda de música de Caldas de Reis, pois nun marco incomparable como é este río Umia, non? Invito vos a todos a que disfrutedes dos espectáculos que imos a programar ou que están programados xa para este estupendo escenario do Umia, sobre todo a estrela do cartel, como pode ser a banda de música de Caldas acompañada nada máis e nada menos de Serafín Zubiri. E sen máis, bueno, pois desexarvos que disfrutaredes do concerto, agradecer o inmenso traballo que fixo a banda de Caldas na organización tamén deste espectáculo, a Federación de Bandas, a David Fiuza e a todos e cada un dos músicos que hoxe nos acompañastes aquí. Moitas grazas, estades convidadísimos a volver a Caldas sempre que queirades. Sempre seredes benvidos, vale?